San Valentín fixo parada en Cambados e deixou unha chuvia de cartos, todo grazas a este número, o 7.221. 260.000, 130.000 euros por cada décimo. O premio corresponde ao sorteo especial do Día dos Namorados que tocou nesta administración situada na Praza de Abastos da Vila do Albariño. Son 2 décimos sacados pola máquina do sorteo especial de San Valentín. Todos os meses hai un sorteo especial, pero este ano ao tocar en lunes o San Valentín, en vez de sortearse o sábado, sortease o lunes para que coincida co mesmo día. Este loteiro, acostumado xa a repartir algún que outro premio, garda segredo profesional, malia que a afortunada xa pasou por aquí e, veciña da zona, prefire non desvelar a súa identidade. Nunca se pode decir, pero nada, de feito a señora veu por aquí e nós estábamos colocando o cartel oímos por detrás, non me digas que ese número, tiño o boleto na man. Os 2 boletos foron retirados pola mesma afortunada a través da máquina, con todo, dis que non vai quedar ela con todos os cartos. O que pasa que era, ela foi, creo que dixo compañeiro ou algo así, tiña compartido. O sea, un pa un, outro pa outro. Xoan lamenta ter vendido só 2 boletos deste número, así e todo recoñece unha enorme ledicia cada vez que a fortuna decide facer parada na súa administración. Alegría, sobre todo alegría. O pena que non sean máis décimos, pero sempre dar premios é o que nos gusta. Quizáis para o próximo sorteo extraordinario como este dos namorados cae aquí o gran premio de 15 millóns de euros.